CAF é un grupo empresarial constituído por 6 compañías que están sobre todo especializadas na produción metal e mecánica, cara a sectores como o naval, o aeronáutico ou a minería siderúrxica. Un proxecto baseado na experiencia e a capacitación. O IGAPE puxa a disposición daqueles que participamos nos programas PIMEGA un grupo de expertos moi importante e con un compromiso polas partes de darlle un pulo e unha renovación á empresa galega. Quizás aí haya sido en ese sentido un salto importante. Logo depois están todas as liñas de axuda que vieron aparexadas tanto a nivel de subvencións directas como de financiación que foron os que deron pé a que en poucos anos fomos capaces de sacar adiante un proxecto que de non ser polo apoio do IGAPE, evidentemente, non quere dicir que non nos sacáramos adiante, pero no tempo sería moito máis longo. Bosch Service Solutions ofrece servicios profesionais que van desde a atención do cliente ou a xestión do usuario final ata o soporte técnico. Sempre xestionado con altos estándares de calidade. Iniciaron a súa andaina en Vigo hai 16 anos con 15 empregados. Hoxe xa son máis de 2000 persoas. A axuda do IGAPE naquel momento, no momento en que iniciábamos a nosa andadura, foi moi importante porque foi un impulso, non é o mismo unha cantidade ou unha axuda no momento en que unha empresa é grande que cando unha empresa é moi pequena e inicia a súa actividade. Por lo tanto, foi moi importante a axuda no seu momento. Naquel ano realmente era unha axuda significativa. Caleido Logistics é un operador logístico global con máis de 40 anos de experiencia que ofrece aos seus clientes solucións door-to-door cun enfoque tecnolóxico moi pioneiro en canto a innovación. Os seus proxectos logísticos chegan a todos os puntos do planeta, por terra, mar e aire. El apoyo del IGAPE a Caleido pasa por 3 importantes estadios. El primero sería lo que es el desarrollo de nuevos productos. El segundo, el posicionamiento de estos nuevos productos en el mercado real. Y el tercero sería todo el apoyo recibido en inversiones para equipamiento de estos desarrollos. Sin duda podríamos decir que el apoyo prestado por el IGAPE a Caleido ha sido y sigue siendo una herramienta que nos permite ser cada día más competitivos. O clúster da madeira e o deseño de Galicia integra empresas dun dos sectores estratégicos para Galicia, englobando toda a cadea de valor. Desde aquelas máis próximas ao recurso, como empresas de xestión forestal, ata industrias de primeira ou segunda transformación e deseño. O IGAPE fala o mesmo idioma, a mesma linguaxe que o clúster e a mesma linguaxe que as empresas. Está moi apegado á realidade industrial e empresarial de Galicia. Escoita o que lle trasladamos os distintos clústeres sobre as necesidades das nosas industrias. Polo tanto, podo dicir que están moi alineados coas necesidades reais, necesidades potenciais que van xurdindo o IGAPE escoita e trata de poñer en marcha políticas para axudar as PEMES e neste momento quero destacar as axudas de digitalización, as axudas de industrialización dentro do ámbito 4.0 que son os eidos máis novidosos nos que estamos traballando conxuntamente co IGAPE. IGAPE, 25 anos transformando Galicia.